Bueno, é evidente que algúns dos discursos de algúns grupos da oposición están nunha radicalidade que ata agora non había nesta Cámara, non? Pero, insisto, eu creo que eso non é nin o que o país demanda, nin o que a maioría social precisa, nin o que é útil para sair dunha crise que ten moitas componentes, entre elas tamén unha parte de crise política, que evidentemente aqueles que non lles gusta o actual sistema democrático e o sistema autonómico intentan a súa vez desprestixiar no seu conxunto e non en función das políticas concretas que se fagan.